Os muiños de auga en Galicia eran estruturas fundamentais para a economía rural e a vida comunitaria. Estas edificacións, situadas principalmente nas ribeiras dos ríos e regatos, aproveitaban a forza da auga para moer gran, especialmente trigo e millo, transformándoo en fariña. Construídos con materiais locais como pedra e madeira, os muiños eran de variados tamaños e deseños, adaptados á topografía e ao caudal dos ríos. Os rodicios, engranaxes e moas eran as pezas clave que permitían o funcionamento continuo do muiño, accionado pola forza da corrente. Os muiños non só eran importantes pola produción de fariña, senón tamén como centros de encontro e socialización para a comunidade. As persoas reuníanse ao redor dos muiños, intercambiaban novas e reforzaban os lazos sociais mentres esperaban a súa quenda para moer. A mediados do século XX, coa industrialización e a introdución de novos métodos de produción, moitos destes muiños foron abandonados. Hoxe, algúns deles foron restaurados como parte do patrimonio cultural de Galicia, testemunhas dun pasado onde a harmonía co entorno natural era esencial para a supervivencia e o benestar das aldeas galegas.